Hoxe asistimos a unha situación de colapso sanitario na cidade de Vigo, que non é unha situación nova e que infelizmente se repite de maneira cíclica, porque non estamos diante das consecuencias dunha especie de tormenta perfecta e impredecible, sino que estamos diante das consecuencias concretas das nefastas políticas sanitarias que leva case 20 anos a aplicar o Partido Popular e que se ceban especialmente na área sanitaria de Vigo convertida no banco de probas dos seus experimentos privatizadores e de recortes. O evidente pico asistencial que atravesan as urxencias deste Hospital Álvaro Cunqueiro responden tamén a un servizo de urxencias que sigue a estar infradotado nun modelo de novo hospital recortado a pesar dese sobrecuste millonario de 470 millóns de euros, sin contar, por tanto, co persoal necesario, ao que se engade tamén a sobrecarga evidente que se padece no único punto de atención continuada que ten a cidade, na Rúa Pizarro, despois de que a Xunta do Partido Popular se teña negado sistemáticamente nos últimos anos a atender a demanda do BNG de incrementar esa cobertura con 2 novos PAC, tanto na contorna de Navia e Colla como no barrio de Teis, para alén de reforzar con máis medios un PAC que durante moitas xornadas está atendido por apenas 2 profesionais da medicina. A isto engádese pois a situación límite, o colapso estructural da atención primaria, tal e como veñen de denunciar de novo as organizacións sindicais, con demoras de até 2 e 3 semanas para obter cita en numerosos centros de saúde da nosa cidade, e todo iso converxe en que efectivamente estamos atravesados por un pico derivado da gripe, que non é un fenómeno sanitario imprevisible, moi ao contrario, un pico tamén no que ten a ver coas afeccións respiratorias, pero que en todo caso non é a causa, sino que é o síntoma do problema de fondo. E é que o Partido Popular se nega a atender a exixencia, o reclamo masivo, o clamor social que se volveu a expresar mesmo recentemente o pasado 4 de decembro nesa masiva movilización de sanidade pública, que o que exixe é rectificar as nefastas políticas sanitarias de privatización e de recortes que converteron Vigo na zona cero da desfeita sanitaria. Do que se trata é de que hai que dotar de máis medios, de máis recursos, de máis persoal o conxunto do sistema sanitario público, en lugar de seguir a precarizalo en beneficio da sanidade privada, quen se transfire cada vez, e nesta área de Vigo sabémoslo ben, cada vez máis recursos públicos como resultado tamén deses recortes asistenciais. Por tanto, a mensaxe que envía hoxe o BNG tamén dende a cidade de Vigo é que non podemos soportar, non vamos a tolerar que o Partido Popular siga a xogar coa saúde das viguesas e dos vigueses, e de que as viguesas e os vigueses, o conxunto da poboación da área sanitaria de Vigo, merecen unha atención sanitaria 100% pública, de calidade e dotada cos medios durante todo o ano, que eviten situacións como as que se están a vivir, con picos asistenciais de até 800 persoas nas urxencias deste hospital, con pacientes amoreados en camillas durante días por non ter en cama na que ingresar dentro dos hospitais públicos, e, por tanto, o que ten que facer o Partido Popular, en lugar de negar o problema, como ven de facer no día de onte o xerente da área sanitaria Javier Puente, é asumir a súa responsabilidade e rectificar. Moi bo día, hoxe estamos aquí diante do Hospital de Vigo para denunciar que o Partido Popular está poñendo en risco a saúde dos galegos e das galegas despois de 16 anos de políticas, de recortes e de privatización que nos levan á situación actual, unha situación na que vemos urxencias colapsadas, a centos de pacientes que están amoreados durante días nos corredores dos hospitais e onde podemos comprobar como o colapso tamén está en atención primaria e en moitos lugares temos que agardar máis de 3 semanas para poder acudir ao médico ou a médica de cabeceira. Eu teño unha pregunta para o señor Rueda, e é se considera normal que os galegos e as galegas teñan que pasar todo este calvario cando estean enfermos. Nos temos moi claro que esta é unha situación crítica, pero non só estamos denunciando desde o BNG a situación de deterioro brutal que se está producindo na sanidade pública. Esta é unha denuncia que tamén están facendo os propios coordenadores das urxencias hospitalarias de todos os hospitais galegos, que están denunciando que os profesionais están agotados tanto física como mentalmente, que non se está tratando os pacientes nin coa intimidade nin a dignidade que se merecen, que hai claramente unha situación inadmisible no colapso que se está producindo en atención primaria e que todo isto leva a que se este deteriorando a calidade asistencial que recibe a poboación. E isto é o que nos debe de preocupar, porque o que estamos vendo é que os recortes e as privatizacións do PP teñen un custe que o pagan os galegos e as galegas ca súa saúde. E ante todo isto, pois eu pregúntome onde está Rueda.
que está facendo o señor Rueda ante o colapso que se está producindo nas urxencias e en atención primaria. Onte víamolo con un gran anuncio, non? Poñer en marcha unha rede de chiringuitos na costa do noso país. Estas son as prioridades do goberno do Partido Popular. Eu xa anuncio que desde o BNG imos exixir que o señor Rueda compareza no primeiro pleno que se celebre neste Parlamento para dar explicacións ante a falta de previsión polo pico da gripe, ante o deterioro que se está producindo en atención primaria e no noso sistema sanitario e, sobre todo, para que nos explique si vai tomar algunha medida real para cambiar esta situación ou si vai seguir instalado na propaganda, na publicidade que non lle soluciona ningún problema aos galegos e ás galegas. E hoxe estamos en Vigo, pero a verdade é que poderíamos ter escollido calquer hospital do noso país, porque é certo, non, que nesta área sanitaria hai unha situación moi preocupante polo deterioro que se ten producindo. Estamos aquí diante dun hospital que nos costou 470 millóns de euros máis do que estaba previsto e que non ten capacidade para poder dar resposta ás necesidades que ten a poboación, pero que poderíamos estar en calquer outro hospital do noso país, porque o certo é que a situación é crítica. E sabemos que chegamos aquí non por casualidade. Este é o resultado dunha política de boadura controlada do Partido Popular da nosa sanidade pública para beneficiar clara e descaradamente a sanidade privada. E é que os datos están aí. Nos últimos 6 anos medrou un 166% os galegos e galegas que teñen un seguro privado, case a metade dos ingresos que se fan nos hospitais privados están sufragados con cartos públicos e a maioría, e vemos a un goberno do Partido Popular que sigue incrementando os recursos que cada ano deriva á privada. E evidentemente isto que nos leva é que hai que tomar medidas estruturais, porque o que non podemos permitir é que se siga poñendo en risco a saúde dos galegos e das galegas. Evidentemente o goberno galego demostra ano tras ano a súa incapacidade para xestionar ben a sanidade pública, porque que as urxencias se colapsen cada vez que hai un pico da gripe, o que está denunciando é a un goberno que é incapaz de anticiparse ante os problemas e que está fallando as previsións que ten. Eu non sei se é que non pode, se é que non quere ou é unha mestura das dúas, pero o grave é que isto que está provocando é unha situación que non é admisible, onde temos a centos de persoas agardando para poder ser atendidas ou a centos de persoas amoreadas nos pasillos porque non hai camas disponibles, porque o Partido Popular non fixo a previsión necesaria para evitar esta situación. Pero tamén sabemos que poñendo foco aí non vamos a solucionar o problema, porque hai un problema estrutural que é o colapso que se está producindo en atención primaria. E aí desde o BNG reclamamos que se poña en marcha un plan de choque para recuperar canto antes o investimento desos 1.650 millóns de euros que deixou de investir o Partido Popular en atención primaria. Sabemos que funcione primaria é básico, porque en moitos casos urxencias acaba colapsadas porque moitas persoas non reciben a atención que necesitan en tempo e forma. Isto fai que as enfermidades se agraven e que o último recurso que nos queda sexan as urxencias. Por lo tanto, si funciona ben primaria, vamos a ver como o resto do sistema non se resinte dunha forma tan clara. Creemos, ademais, que hai que incrementar o investimento en atención primaria para que signifique o 25% do total que se inviste en sanidade, que hai que ir a un cambio de modelo en primaria onde se dote de máis especialidades a atención primaria do noso país. Por exemplo, psicoloxía clínica, o 30% das consultas teñen que ver con problemas de atención psicolóxica. Ou, por último, tamén é evidente que hai un problema grave de precariedade no Servicio Galego de Saúde e que se acaba con esa precariedade, se lle dan mellores condicións aos traballadores e traballadoras da sanidade pública, vamos a ver tamén como moitos dos problemas que está vendo para encontrar personal en moitos servicios disminúen e, desde logo, vamos a ter unha mellor atención e unha mellor garantía de funcionamento do noso sistema sanitario público. Por eso nos creemos que hai que acabar coa precariedade, convocar todas esas plazas que están vacantes e, desde logo, deixar de maltratar a un personal que é o mellor que ten o noso sistema sanitario público. En definitiva, pois desde o BNG estamos aquí para denunciar a situación que está provocando o Partido Popular coa súa política de recortes e privatizacións, unha boadura controlada da nosa sanidade pública, e frente a iso pois nos vamos a defender sempre con uñas e dentes a sanidade pública, porque é sinónimo de defender a saúde dos galegos e das galegas.